de Megasa es poder ganar un juicio de una de las personas, porque hay que recordar que la empresa despidió a 2 trabajadores de Megasa en el año 2008 y uno de los juicios ya se ha celebrado y finalmente la empresa ha tenido que recurrir, ha tenido que echar para atrás y volver a readmitir a ese trabajador. Desde luego un logro. Sí, dentro das medidas que pensamos que a empresa, é dicir, xogou con moitas armas que non se deben de xogar. É dicir, nosotros apostamos sempre por o diálogo, por a negociación, e canto os traballadores temos que poñer algo da nosa parte ou moito da nosa parte, pois sabemos entendelo. A empresa xogou con moitas armas que pensamos que non se utilizaron ben, e dentro delas lamentar que dentro das xornadas de movilizacións, pois unha das armas que fixo pois foi agredir non aos traballadores, que é máis grave, é dicir, senón á súa representación sindical. É dicir, se ti descapitalizas algo, pois o deixas sin recursos para traballar. En este caso a empresa, con toda a súa exposición de medios que fixo para poder intentar demostrar que estes traballadores habíanse pasado dentro das súas funcións, pois foi acometer o despido de 2 traballadores. Un deles, membro do comité de empresa, e outro dentro da candidatura tamén da UGT en postos de salir dentro dos 9, pero que, como tamén ten representación Comisións Obreras, estaba de reserva, de segundo reserva para entrar. Alegrarnos tremendamente de que, aínda que sabemos e respetamos totalmente a xusticia, pois que nos 2 xuicios que se celebraron, que a sentencia dun deles xa salira, e que o xuez, dentro da sentencia, pois lle diga á empresa, é dicir, que como quedou demostrado, e con todos os esforzos que fixo a empresa, é dicir, con todos os esforzos que fixo a empresa por demostralo, tanto a nivel de vigilantes de seguridade, como de cámaras de seguridade, como de mandos da empresa que todos sabemos, dentro das empresas, os mandos directos da empresa, pois lamentablemente nunha empresa privada, pois están condicionados por moitas situacións que non entendemos, porque o que se debe de buscar é o profesionalismo e non a sumisión. Pero dentro de todos os recursos que aproveitou a empresa, o que lle ven a dicir o xuez é que sí, que quedou demostrado que houbo. É dicir, nunha folga, pois está claro que hai protestas á entrada do recinto, que pode haber silbidos, que pode haber palabras máis ou menos gustosas para os que non secundan a folga, que en este caso só foron mandos moi directos á empresa, e que, a pesar de reconocerse moitos traballadores que estábamos ali e que falábamos, pois que, casualmente, a empresa, a parte de reconocer a moitos, solo vai contra a representación dos traballadores. E o xuez lle dice que iso é agredir contra a representación e por eso declara nulo o xuicio. A empresa recurriu, evidentemente, porque nin quere aceptar en esa primeira sentencia do xuez de tal. Estamos á espera, sabemos que hai moito tempo que están moi saturados os xulgados, estamos á espera da segunda sentencia, pero sabemos perfectamente que os casos son similares, os 2 compañeiros estaban xuntos e, aparte de todo eso que se pode presentar nun xuicio, que son probas documentales, testificales, e que cada un pode ir ali contar, é dicir, con todo o riesgo de que pode estar sometido o que lle mandan contar, pois que os 2 casos eran similares. Estamos esperando que salga outra sentencia, pero nos alegra que nesa primeira sentencia algo alleo a Megasa, que sepa ver as líneas de actuación da empresa. Desde logo, esa primeira sentencia é un precedente para la segunda, seguramente. En eso esperamos, porque os feitos dos 2 traballadores, representantes dos traballadores, co cual está coartando, é dicir, aínda que a sentencia que está por salir, é dicir, do compañeiro, do membro que é do comité de empresa, pois xa, é dicir, houve unha sentencia previa porque a empresa non lle permitía o acceso á fábrica a este traballador, houve unha reclamación de tutela sindical, é dicir, que o xulgado lle deu a razón e a empresa o ten que deixar entrar, pero a pesar de todo eso, pois en certa medida, e coa presión que ten un traballador, representante dos traballadores, encima, porque hoxe en día é complicado, e calquer traballador que teña encima unha sentencia de despido, aínda que esta
esteña pendente dunha sentencia, pois o traballo non é igual, non se traballa da mesma maneira. Aínda que o xuez ditaminou que podía entrar e que o traballador en cuestión está entrando na fábrica, está facendo o traballo sindical, pero está coartando porque está coaccionado ese traballador. Entonces esperamos que as sentencias, sin querernos meter nin facer de xueces co difícil que é de facer, pois en casos similares entendemos desde ser profanos totalmente do que se pode ver dentro dunha propia sentencia que irán encamiñadas por a mesma línea. ¿Y cómo están los ánimos de los trabajadores después de tanto tiempo esperando, de tanto tiempo de negociaciones y además, pues como comentábamos, con estos dos despidos? Os traballadores están, diríamos, en plena forma. De feito, levamos un entrenamiento de 15 meses e eso facilita a situación. En toda a folga, en todo o proceso largo, sabemos que os traballadores poden ter diferencias, ter dudas, saber se o precio que se está pagando por un convenio é alto ou é baixo. É dicir, é unha pequena apunte para dicir, o problema é que os traballadores en Megasa nos últimos anos veñen a facer escuela do coste que necesitan as loitas por conseguir algo no convenio. Quero recordar, e falo ahora mismo así un pouco sin querer recordar querendo recordar no ano 2002, é dicir, fai 7 anos, para que nos deixemos de conta de como é Megasa negociando e como nos deamos de conta de como os traballadores entenden a situación, por conseguir un día de asuntos propios de disfrute dos traballadores, lle costou aos traballadores 16 días de folga. É dicir, houbo que facer unha loita de 16 días de folga, houbo que facer naquele entonces unha situación que acabou, é dicir, dentro dunha semi-ruptura do comité de empresa, porque claro, todas as persoas somos humanos e non chega tal. E a empresa chegou a provocar a semi-ruptura do comité de empresa. Os traballadores aquel entonces por un solo día seguiron loitando, xa levaban 13 días, loitaron 3 máis e ao final a empresa se deu de conta que por un día de asuntos propios que non percibimos hoxe en día ainda o 100% do salario, perdemos unha parte do salario importante por ese día de cando disfrutamos del, os traballadores de Megasa loitaron 16 días de folga. Entón, agora mesmo que estamos a falar de temas importantes como é o complemento por incapacidade temporal derivada de accidente de traballo, é dicir, un traballador perde o 25% do seu salario cando se rebaixa por accidente. É dicir, un traballador no tema de creación de categorías e grupos profesionales en Megasa non está estipulado. Estámoslo reivindicando nin a promoción interna, estámoslo reivindicando. Os plus de traballo dos traballadores que traballan en sábados e domingos é outra reivindicación que temos aí, porque os traballadores non perciben ningún plus por traballar esos días. O tema o contrato relevo nunha sideruxa que é tremendamente necesario, estamos reivindicando. Entón, os traballadores, cando sabemos que loitamos por eso, vimos coa escuela do coste que nos leva, na asamblea celebrada o martes pasado nos dixeron adiante, é dicir, non vamos a perder nada e polo menos vamos a ganar máis que un día, vamos a loitar todo o que faga falta por sacar isto adiante, sabendo que a empresa que dentro de outro dos pasos que está utilizando, que nos queréndonos dañar dentro do traballo das compañías auxiliares e da subcontratación que fai Megasa, iso se perderon moitos postos de traballo. É dicir, o comentario se estamos reducindo subcontratas por culpa de que o convenio non se firma. É dicir, os traballadores entenden eso totalmente mentira. O convenio non se firma, é unha cousa, e hai unha crisis que fai que Megasa se reduzca. É dicir, pero hasta aí quere Megasa enturbiar a situación para tal. Os traballadores máis fuertes que nunca e o comité de empresa liderando a situación. Pues estaremos desde luego muy pendientes en Canal 31 de cómo se suceden los hechos, de todas las acciones reivindicativas que lleva a cabo el Comité de Empresa. Vicente Rivas, muchas gracias por estar con nosotros. Gracias a vos por facilitarnos a chegar a toda a xente. Y a ustedes darles las gracias también por acompañarnos como lo hacen cada tarde en Espacio Abierto, ya saben, todos los lunes y hasta los viernes, por las tardes en Canal 31 estamos aquí con toda la actualidad de nuestra comarca y de la mano de sus protagonistas. Hasta una próxima edición, pasen una feliz tarde y adiós.